O 2025 non foi un ano positivo para o mexillón. Profesionais afirman que foi a peor produción en anos en Galicia e fan un chamamento para que se realicen estudios para coñecer as causas desta caída. Un dos recursos máis valiosos que se atopan no mar é o mexillón. Este bivalvo conta cun gran recoñecemento no mercado, aínda que nos últimos anos non está a aparecer con tanta calidade nin na mesma cantidade nas rías galegas. Algo que se deu no pasado 2025, onde a produción de mexillón non foi agardada. Concreto, é verdad que temos un ano, para min, que recordo que son de bateas de toda a vida, dos peores anos que eu recordo. Ten moi pouca carne, polo que sea, non hai planto nas rías, algo pasa, eu creo que non lle podemos botar toda a culpa ao cambio climático, eu creo que hai bastantes cousas máis que analizar, habría que facer uns estudios profundos do que está realmente pasando nas rías, pero o mexillón en sí, polo menos na nosa ría, pero non é na nosa, en toda Galicia, a verdad que estamos levando un pau grandísimo. Eu xa digo, eu recordo toda a vida, son bateiro de toda a vida, e tan malo como este ano non recordo ningún ano. Aspectos como a presenza de toxina só afectou nos últimos meses. A toxina estamos acostumbrados a él, o problema é que non ten calidade, non ten carne, non ten calidade, non desarrolla, e pois a non estar fuerte o mexillón perdese moitas toneladas de mexillón, e cando hai a toxina, que foi como agora, que ven últimamente, ainda por encima, na campaña realmente que a cando mellor, pois a verdade que afectou moitísimo. Episodios de toxina que si se trasladaron no tempo e Formosa sostén que pode ser polo cambio climático. Pero, pois sí, se afectou porque cando a veces estamos no verán, xa estamos acostumbrados no verán, tampouco son as épocas mellores do mexillón, pero cando nos ven xa antes das Navidades, noviembre, diciembre, eso sí que afecta moitísimo. Debido a esta situación e o mal resultado do 2025, agárdase que todo mellore no actual exercicio. Sempre digo que a naturaleza é máis sabia que a nadie e aí temos que esperalas a ver como veñen, pero pouco podemos dicir. Expectativas, esperemos que sea mellor, porque senón mal nos vai ir a todos, que hai miles de personas en puestos directos e puestos indirectos que viven do mexillón. Ante a caída da calidade e da cantidade de mexillón, as conserveiras tiveron que buscar alternativas para manter a súa produción. O que pasa é que, claro, as fábricas teñen que vivir de algo, teñen que facer, as conservas teñen que seguir poñendo conservas, o mercado sí que absorbe todo a que hai, entón, ao final, non podemos facer nada aí. Se o mexillón aquí recuperara, que esperemos que sí, eu creo realmente que pasará, pois volveremos a ser outra potencia como éramos. Pero a verdade que se non o hai, pois non podemos criticar a nadie. O mundo ten que seguir, a xente ten que consumir mexillón, é un produto bueno que sabemos todos, e as fábricas teñen que seguir conservando e vendendo conserva. Tamén diminuíron as ventas en fresco pola caída da calidade do mexillón galego.